tan longe chegar. Quem pode escapar, quem pode marchar, deixar de tremer. Que lua reflejada nas ais douradas dos meus pés. Perdoa, topamo-nos sem querer. Marchávamos muito longe ao chegar. Tocaste as minhas gelas, enchi-me de pertenças, deixei deixar de tremer. Que lua reflejada nas ais douradas dos meus pés. Nuvens, mareias em mim, traz segredos que os queres ferir. A minha geografia, os meus porquês, esse meu reto é querer sentir espaço que reclama a noite inteira, tão baleira como o sol que sai de mim, tão livre e confessas e confias, se consinto e imagina mil formas que me esquecem e derramas medras ou deixar de entrar, prender-me a calor que me leva sem mais deixar de entrar, render-me a calor que me leva sem Xami, Héctor Lorenzo, que tal, Asla, como estás? moi boas. Que prazer, moi boas noites, benvidos, Lobalú. Digo eu, Asla, con pai palestino, nai galega, bisavós argentinos, con toda esa bagaxe cultural, o eclecticismo é o teu sinal de identidade, non? Sí, a verdade que sí. Intento mesturar un poquinho que teño máis cerca, que neste caso temos máis cerca, que é a música galega, pois co que vamos recibindo fora, jazz, bossa nova, a ver se ven tamén o da música árabe pouco a pouco. Sí, e está todo, casi todo aquí metido nestas Mas quedan cousas para o que vai vir. E o canto hindú incorporarémolo despois, porque sei que fixestes tamén pois cursos, non sei se intensivos, pero bueno. Sí, foron intensivos. Eu pasei unha estancia vivindo ali na India e fixen algo de música clásica hindú, que pasa que é moi complicado, Dios mío, pero queda algo por facer, porque eu lendo e escoitando, sobre todo escoitando, son disco escoito no coche, pois cando remato o programa e vou cara a casa, como teño unha hora así de viaxe, por momento escoito este tipo de música así, que, claro, música de corazón. Queda algo por meter, quedouche algo no tinteiro? Home, sempre quedan cousas, porque hai que irse alimentando pouco a pouco e que a creatividade creza e despois facer máis cousas novas. É importante que sigan quedando cousas.
Oye, Héctor, moitísimas gracias por acompañarnos, gracias por estar aí, por facer esta música tan bonita. Nasla, un auténtico placer. Gracias.